Acto de entrega de premios da campaña Merca no teu comercio, correspondente ao barrio da Ponte en Ourense. Nesta ocasión, repartíronse 20 tarxetas regalo de 50 euros cada unha para canxear nos establecementos adheridos á iniciativa. O evento forma parte dunha acción conxunta impulsada pola Xunta de Galicia e a Federación Galega de Comercio, que se está a desenvolver nas 4 provincias galegas e que se vai prolongar ata finais de outubro. O obxectivo principal é incentivar o consumo local e reforzar o valor do comercio de proximidade, con especial atención aos municipios do rural e aos barrios que carecen dunha asociación comercial estruturada. Esta campaña ven marcada pola súa expansión máis aló das grandes cidades, estendéndose a novas zonas e alcanzando un maior número de negocios e tamén consumidores. En concreto, está previsto que se celebren este tipo de actos en 40 localidades diferentes, beneficiando a veciñanza e establecementos de ata 80 concellos, coa participación de máis de 60 asociacións de comerciantes. En total, distribúense 40.000 euros en tarxetas en toda Galicia, 10.000 por provincia, co propósito de apoiar e revitalizar o tecido comercial local. Estas poden empregarse nos comercios locais das respectivas localidades ata o 31 de decembro, contribuindo así a un retorno directo na economía dos establecementos de proximidade. Na provincia de Ourense, a campaña está actualmente activa en concellos como A Gudiña, Veiga, O Bolo, Viana ou Vilariño.